A hostalería Laricana ofertará ata o vindeiro día 13 tapas e menús cuxo ingrediente principal é a carne de boi. Pinchos elaborados de diferentes e saborosos estilos, menús e pratos para todos os petos. Será o que as persoas se atopen nestas 13ª xornadas de carne de boi Concello de Allariz, nos 23 establecementos que participan este ano. O número de tapas que participarán no concurso neste 2024 serán 19 e competirán por ser a elexida entre os comensais como a mellor tapa desta edición, saindo da votación popular das persoas que a consuman. A oferta vai desde as tapas xa tan tradicionais como os callos de bois ou albóndegas ou outras novas. O prezo da tapa é de 3 euros e na modalidade de menús hai para todos os petos. Papando no Boi volta por terceira edición e será a recompensa que recibirá a primeira persoa con tarxeta cidadá que consuma as 19 tapas que participan no concurso de 2024 cun premio directo de 100 euros para gastar no comercio local. Ademais, haberá sorteo de vales con premios por consumir as tapas. O sorteo vaise realizar o sábado 19 de outubro no mercado da Reserva da Biosfera, no que se darán a coñecer gañadores e gañadoras dos premios, así como a tapa máis votada este ano.